El audio está bien. Esto está bien. Vamos a Ah, ya está. Vamos. Última excusa. Sí, non pode ver. Ben, perfecto. Ben, iniciamos entón este pleno ordinario do mes de marzo. Temos como primeiro punto da orde do día na parte resolutiva a aprobación da acta da sesión anterior, polo tanto, sometemos a votación. A favor. Ben, pois como segundo punto do orde do día temos o expediente 221/25 de modificación de crédito do orzamento 2025 de novos e maiores ingresos. Ben, explico, pois digo, se queres engadir alguna cuestión a maiores. Básicamente, isto é froito dun recurso que fixemos despois de que a Deputación de Pontevedra recurrise a adxudicación do Fondo REACPON ao Concello de Soutomaior. Finalmente fallouse e gañouse ese xuízo ao Concello de Soutomaior e, polo tanto, simplemente a incorporación dese crédito que gañamos judicialmente aos fondos do Concello de Soutomaior. Un crédito de 380.000 euros. E, bueno, simplemente sinalar que pese o que dixo públicamente o Partido Popular, é un crédito que entra no ano 2025, non no ano 2024. E digo isto porque se engadise no ano 24 os datos, incluso mellorarían moitísimo os datos xa de seu positivos, que os datos económicos positivos que tivemos. Polo tanto, bueno, pois aquí ven a constatación de que se trata dun ingreso do ano 25 e de cuxo procedimento poderemos falar agora e debater. Por tanto, tenes a palabra se hai alguna cuestión achega que querades. Bueno, nós pola nosa parte decir, non sabedes, na comisión xa votamos a favor, non vai a cambiar o sentido do voto, lógicamente. Simplemente recordar que bueno, que como se dixo naquel momento, en todo momento, cando esta subvención se nos había denegado, o 4 de noviembre de 2021, pola anterior Diputación, que nos puntuou con 43,25 puntos, e despois de que nós non estábamos de acordo, e creo que o dixemos en varios plenos, de que estaba mal puntuado porque tiñamos claro que o noso proxecto era un proxecto bo, por fin, despois de facer a reclamación, o 4 de setembro de 2024, a puntuación subiu a 84,50 puntos, que é unha das puntuacións das mellores notas de todos os proxectos. Iso conleva gracias a que, bueno, se ganou esa reclamación e os cartos veñen para todos os veciños. E de decir que nos aleda tamén moito de que así sexa, que se rectificara ese erro que houbo e que, como na moción que presentamos o Partido Popular de Soutomaior o 24 de julio de 2024, de onde todos votamos a favor, de que eses cartos que agora veñen, que ascenden máis ou menos, redondeando a 372.000 euros cos intereses, pois como habíamos pedido nesa moción, que ese importe se destiñara para acabar as obras do Camiño de Santiago na parte que se vai a facer ora no novo proxecto, pois que vaya para aí. Esa é a nosa, bueno, a nosa puntualización. Nos, lógicamente, vamos a votar a favor disto, como non, do proxecto. Ben, grazas, Noelia. Estamos con puntualizacións, tamén facer aclaracións correspondentes. En toda a lógica do PP, pues, podemos compartir alguna cuestión, simplemente que o PP se lle esquece un detalle que non é menor, que é que a Deputación do Partido Popular recurriu tamén este fondo. Por lo tanto, o criterio que mantivo a anterior Deputación foi criterio compartido polo goberno da actual Deputación.
E por iso presentou un recurso. Iso é obxectivo. Non ofrece a menor dúbida. En tanto en canto. E, de feito, temos tamén recurrido o PON 2030. Veremos o que falla o xulgado, pode haber algún matiz aí, e veremos se a Deputación o recurre. Entón, aquí a cuestión é que as dúas deputacións mantiveron o mesmo criterio. Por lo tanto, o debate foi un debate que houve cos técnicos, judicialmente, cos técnicos, e o que estaba en cuestión era a penalización. E, de feito, nos incidimos nesa liña, creemos que hai que reforzar para evitar estas dúbidas que xorden entre os técnicos o carácter peonil deste tipo de actuacións. Por lo tanto, isto creemos que é algo importante e deixalo claro, porque basicamente porque algo obxectivo. Está a documentación pública e todo o mundo pode consultar. En todo caso, creemos que é por iso o goberno deu a batalla nesta e outras que están por vir, a onde xamos a solución para conseguir fondos e financiamento para o Concello de Soutomaior. Porque o financiamento para o Concello de Soutomaior consíguese, bueno, pues, presentando proxectos que ofrezan as menores dúbidas posibles e defendendo os intereses do Concello de Soutomaior. Entonces, bueno, en ese sentido, creemos que algo. Despois, sobre o destino. Isto é cuestión que vai a remanente. É dicir, aquí isto é algo, digamos, un tanto líquido. É dicir, non se collen uns cartos se lle dedica a outro. É dicir, nos hai obras que temos en marcha e collemos os fondos que temos. Pero isto non é quitar daqui ali. É dicir, nos que imos facer con esta incorporación de créditos, utilizaremos dinheiro para esta ou outras obras. Simplemente, as actuacións no Camiño de Santiago vanse facer primeiro porque conseguimos cun proxecto, ademais, que estamos reformulando, adaptando os criterios de patrimonio, unha subvención importantísima no plan estratégico da Xunta de 350.000 euros e porque outra parte imos poñémonos. Con estes ou con outros. Quero dizer, afortunadamente, Soutomaior ten unha moi boa situación económica, a liquidación deste ano da que falaremos despois, pois así o avala, e, dende logo, pois o que queremos facer, e aí agardamos a toparnos todos, é mellorar o noso Concello, conseguir un modelo urbano acorde ao século XXI, e, desde logo, pois este tipo de actuacións enmárcanse nesa estrategia, por a nosa banda, claro, que esa actuación que, ademais, vais a empezar en canto teñamos os permisos da Xunta, que son os que nos faltan, e que agardemos que non se demoren como se demoraron en algúns casos, para poder, digamos, licitar con certa marxe. Bueno, recalca que ti, como recalcaches que o PP, que se nos esquece de que a Diputación tamén recurriu, sei que é un proceso que tamén nos recurrimos cando fomos mal puntuados e recurriríamos quen estuvera na Diputación porque estábamos convencidos do noso proxecto no seu momento. Sabemos que vai para un remanente, pero que sí que nos aledamos pois que se poda facer a segunda parte da intervención do Camiño de Santiago e, bueno, penso que ese remanente se vai sacar a diferencia de que se vai a empregar aí, aínda que tamén, bueno, como ti dis, que esperemos que a Xunta non retrase, tamén decir que tamén veu unha subvención da Xunta de 374.000 euros, se non me equivoco, para ese proxecto. Sí, gracias, Noelia. A ver, cuestións que creo que é importante, non termos en conta. Cando se fala do recurso do PP, aquí o problema é que as valoracións son técnicas. Quen fai a valoración dun proxecto son os ingenieros, os técnicos que hai en calquera administración, como as que facemos aquí, no noso Concello. Ahora, a decisión de recurrir é política. Quen decide o que se recurre o que non son os gobernos. E o Partido Popular recurriu para que Soutomaior non tivese acceso a estes fondos. Iso é o obxectivo. Está aí. Esa foi unha decisión política, afortunadamente. E insisto, agardemos que no seguinte recurso que temos que non se volva a producir. Eu creo que aquí nós, como representantes da veciñanza de Soutomaior, é onde temos que atoparnos todos, que é na defensa dos intereses de Soutomaior. Bueno, seguinte cuestión. Creo que a finalidade foi boa, é importante. Unha cuestión, Noelia, así, remato xa, decía, a finalidade vaise facer
E que a obra do Camiño de Santiago, esa e moitas outras, íbanse facer con este recurso ou sen el. Porque, afortunadamente, insisto, a xestión deste goberno nos está permitindo facer investimentos importantísimos no Concello. Entonces, íbase facer. Entonces, para dedicarse a iso ou outra cousa. As necesidades que o goberno estipule e consideremos que son beneficiosas para mellorar Soutomaior. E sí, afortunadamente, pois conseguimos, con moito traballo, temos que decir, redactando memorias en agosto, cun proxecto que tiñamos un mes de prazo de execución, había que ter un proxecto xa elaborado moito tempo antes, madurado, para entrar nese prazo de execución, e conseguímolo cunha puntuación do proxecto, por certo, pola que ata nos parabenizaron representantes da Xunta. Polo tanto, a Xunta, os técnicos neste caso, deron unha moi boa valoración a un moi bo proxecto. E así é como se goberna. Presentando proxectos, anticipándose, tendo os deberes feitos para que cando saen as subvencións non teñamos que ir a salto de matas, andar despois recurrindo nos xulgados, que era un pouco o que estaba pasando. Anticipándose, seriedade, con proxectos elaborados, e iso, insisto, que nos está permitindo levar adiante tantísimos proxectos como se están levando. Eu dicía outro día, levamos 1 ano e 8 meses, 9 meses gobernando. Fixemos máis investimentos, temos máis proxectos en marcha que o anterior goberno en casi 10 anos. Están os números aí, se queredes un día, valoramos. Creo que vai ser interesante, además, valorarlos. Nada máis. Nada, igual é dome que bueno que digas que a Xunta que deu unha boa valoración, que o que non fixo a Diputación naquel momento, onde nós estábamos seguros de que tiñamos esa valoración, volvo a repetir, e onde vos tamén nos acusabades de que era un aprobado raspado, que o proxecto non era bo, e nada, decir que xa mirades 84,50 puntos, o proxecto era bo, e nada máis, non vou dicir nada máis, porque a finalidade, o final eses cartos veñen para Soutomaior, para todos os veciños, e para facer novas inversións, que é o que todo será. Totalmente de acordo, e simplemente por pechar o debate cun acordo, estamos de acordo en que esa mesma valoración fixo o PP na Deputación, non? Tanto é en recurrir. Tanto, aquí hai unha cuestión, vai decir a este goberno dalle igual quen faga as valoracións, e que sea a administración, o goberno do Estado, a Deputación, a Xunta, calquera administración. Este goberno vai pelexar por cada céntimo para que cheguen a Soutomaior. E creo que despois teremos ocasión de volver a toparnos neste debate. Estea quen estea en fronte. Vamos a defender sempre, ante de quen sexa, os intereses da veciñanza de Soutomaior. Votamos, entón. A favor, unanimidade. Pasamos... Aquí a convocatoria. Pasamos, entón, ao seguinte punto do orde do día, que é un expediente de modificación do crédito do orzamento por maiores ingresos. Bueno, unha cuestión... É o que tratamos. Perdón, de subvencións nominativas, si, desculpade, 510-25 do orzamento. Simplemente unha proposta que se nos fixo das AMPAs, un servizo que se viña prestando de outra maneira para manter o propio servizo, dando un cambio para que sexan eles que non presten. Cuestión técnica, sen máis. Nada, votamos, como dixemos na comisión, votamos a favor. Vale. Cuarto punto do orde do día, que é o expediente 289/25, recoñecemento de compatibilidade. Bueno, pois este é o fin dun procedimento que iniciou unha traballadora que conseguiu fixar a súa praza vía sentenza xudicial, unha vez que acada a praza, pois é a propia traballadora a que solicita a compatibilidade con outro posto de traballo que estaba xa. Isto, evidentemente, sométese os informes dos técnicos municipais, que a coñecedora, evidentemente, está pois neste procedimento, a parte interesada por excelencia, e simplemente nós o que facemos é validar a proposta que nos achegan os técnicos, que simplemente que non existe esa compatibilidade respecto a outro posto de traballo que ten. Ela, polo que sabemos, opta por esta praza e, polo tanto, bueno, nós simplemente sometemos a votación
a refrenda ou a validación do informe que se nos fai chegar e que vos tendes tamén negociado. Por nosa parte, o proceso, como te dis, vamos a votar a abstención. Ben, nós votamos a favor do informe dos técnicos, por lo tanto... Ben, pasamos ao segundo apartado do propio pleno, a actividade de control, e, polo tanto, pasamos a dar conta á Xunta de Goberno Local da aprobación da liquidación do orzamento en 2024 e dos informes de estabilidade. Ben, nós simplemente na liquidación pois queríamos poñer en valor e poñer diante de toda a veciñanza pois cuestións que creemos que son importantes porque teñen unha incidencia directa na vida de todas as veciñas e veciños. E a cuestión é que a xestión económica que ven facendo este goberno no último ano e 9 meses está refrendada polos técnicos municipais e, ademais, está poñendo en riba da mesa números que melloran todos e cada un dos indicadores que estaba vendo no Concello de Soutomaior nos últimos tempos. Melloranos e, ademais, nos colocan nunha situación na que temos que decir que están moi poucos concellos. Por exemplo, que hoxe, con esta realidade económica que temos, que Soutomaior cumpra todas as regras fiscais, pois é algo que non é o habitual nos concellos, pero que, ademais, cumprímolas cunha xestión económica que ten pois 3 eixos fundamentais. O primeiro dos eixos é defender o interese xeral, en termos económicos, da veciñanza de Soutomaior. O segundo dos eixos é control estricto e responsabilidade no gasto. E o terceiro dos elementos é un traballo con toda a sociedade para avaliar pois as necesidades económicas e así poder chegar a todo o mundo, nomeadamente a aquelas persoas que máis o necesitan. Eu, pois, ante isto, o que quero trasladarlle primeiro a todo o persoal do Concello, os funcionarios, os técnicos municipais, o traballo inxente para acompañar o goberno na consecución destes datos económicos. Eu creo que hai cousas que deberían aledarnos a todo o mundo. Que Soutomaior teña esta situación económica, pois é algo que debe suscitar unanimidade, porque, sen ningún tipo de dúbida, unha xestión que merece a pena ser tida en conta, pero que, ademais, cando os datos son tan categóricos. E digo isto porque eu recordo aquí perfectamente como neste pleno se nos chegou a decir vamos ao orzamento inicial é que Soutomaior nalgúnha ocasión chegou aos 7 millóns de euros de orzamento final. Xa veremos, porque estaban xa veremos se o conseguides, xa veremos. Non vos lembrades? Temos o vídeo. Se queredes refrescamos, non sen ningún problema. Xa veremos se se consigue iso. Ben, hoxe por hoxe, a liquidación do orzamento do maior de 8,2 millóns de euros. Sen contar eses 300 ou case 400.000 da Deputación. Entón, eu creo que se aqueles datos eran bons e presumían, teremos que recoñecer todos que estes son mellores. Creo, non? E despois, claro, pero cando ademais se conseguen estes datos, bueno, pois unhas determinadas realidades que eu creo que son para ter en conta. Por exemplo, que con todos os investimentos que estamos a facer, unha xenda de actividades e de servizos é rompedora en toda a comarca e que está facendo que se achegue xente de todos lados. Pois que aínda así teñamos máis aforro, moito máis aforro do que había. Se tomamos como referencia cando entramos no goberno, que é certo que non era a metade do mandato, pero se tomamos a data como referencia, temos 1 billón de euros máis no peto que cando entramos.
Co cal, eu creo que algo ben estamos facendo. O maior orzamento da historia de Soutomaior, incrementamos o aforro, temos máis gasto por habitante, que isto é moi curioso, en cambio sen subir impostos. Os impostos que se suben foron os que son por imperativo legal e polo tasazo de Sogama da Xunta de Galicia. Son os únicos. En todo caso, estas cuestións témolos e que se aplique este ano, que non computaría ali. Por lo tanto, estamos uns datos que eu creo que son para estar razonablemente orgullosos deles. E isto nos vai a permitir ter neste ano pois máis de 3 millóns de euros para executar obras e proxectos, mellorar os servizos da veciñanza e o que para nós é máis importante. Soutomaior estaba en déficit, dende había case un lustro. O déficit, para que a veciñanza nos entenda, é que aquí se gastaba moito máis do que se ingresaba. Pero hasta medio millón de euros máis, 430.000 euros, falo de memoria, no ano 2022, 432.310 euros, seguir número exacto no 22, 135.403 euros no 23 de déficit, e con este goberno, o primeiro orzamento que fixemos nós completo, temos un superávit de 70.376. Entonces, claro, que a veces ten que escutar, non? Así nos plenos, ler algunhas cousas que se dicen por aí. Cando os datos e as matemáticas son tan demoledoras e poñen tan en evidencia pois todas as mentiras que aquí tivemos que escoitar, bueno, pois eu creo que é de xustiza. É de xustiza porque isto foi posible con traballo, traballo e traballo, con responsabilidade, con moito amor por este concello, moitas horas aí metidas, e que nos permitiron pois ter uns números que primeiro desmontan todo o que vimos aquí de escoitar por parte da oposición e que desde logo, e para min iso é o máis importante, co que me quedo, son vos para todos os veciños. Porque hoxe os veciños de Soutomaior, todos e cada un deles, votaran a quen votaran, teñen unha moito mellor situación económica que cando entramos no goberno. E, polo tanto, como lin, por parte dunha responsable do PP, que me decían que tamén, sí, este ano sí, pero veremos para o próximo. O mesmo onde ya vi, non? Xa o dicían no ano cando entramos, e veremos, bueno, pois eu collo ese guante. E igual que vos dixemos que íbamos a traballar para a mesma situación económica, pois eu collo ese guante. E veremos para o próximo se a situación económica, con todas as obras, todos os proxectos, todos os investimentos que teñen en Soutomaior se van a facer. E todo isto, bueno, pois a ver o que pasa co tema dos investimentos non financieros, co goberno do Estado, se iso ao final computa como déficit ou non, se iso nos pode obrigar a fazer un plan económico ou non, pero en todo caso, os números son incuestionables. Hai unha frase que sempre di o concelleiro Pablo Garrido, que eu lle vou a roubar, que o que é medible non é opinable. Pois as matemáticas é o que teñen, que son medibles, nada máis. Bueno, isto como non hai que votar, que é unha cuestión de formación. Eu solamente quería apuntar que de que se cumpran as reglas fiscais neste concello non é a primeira vez que se cumpren. Nos cumprimos as reglas fiscais en varias ocasións. Nos 3 últimos anos, do 2020 ao 2023, non se cumpriron porque se suspenderan, como xa sabes, polo tema do COVID. Eu creo decir e deixar claro que tamén deixamos na caixa cando marchamos 1.622.485 euros. Hai máis diñeiro da Diputación porque está chegando cartos da Diputación con as subvencións, porque a Diputación está tratando a todos por igual. Como sabedes, acabamos, bueno, vais a recibir unha subvención do Plan Mais Extra onde ningún concello quedou fora, porque non é sectaria e chega a todos os veciños. Nos decir que por nosa parte estuvemos 12 anos sin subir impuestos. 12 anos sin subir impuestos.
vos xa subistes, como acabas de decir, a basura, inda que lle queiras botar a culpa aos outros, hai quen non a sube, quen vai a tomar a decisión de non subila. Entonces, solamente decir, non estamos valorando a xestión vosa durante o ano pico que levades, sino decir que non é verdade iso de que non se cumprían as reglas fiscais, porque nós cumprimos as reglas fiscais en varias ocasións, e que deixamos tamén un fondo con deuda cero e sin subida de imposto durante 12 anos. Eu creo que non debería ser tan difícil recoñecer que as cousas se fan ben cando se fan ben. Eu sei, e a sensación que teño é que o Partido Popular non lle gusta que a Soutomaior lle vayan as cousas ben. Porque senón, se algo se fai ben, se recoñece. E non pasa nada. E se algo se fai mal, se critica. Claro, o problema é cando o goberno fai as cousas ben, polo tanto, e isto está avalado, son números, os veciños teñen algo positivo e a oposición, en vez de aledarse de que os veciños teñan unha situación económica positiva, pois parece que lles parece mal. E se enfadan. E claro, entón, por iso temos que escutar según que cousas. Claro, decimos, é que algunha ocasión cumpriu as regras fiscais, non faltaba. E moitas outras non. Olloche un exemplo, dende o ano 21, na última legislatura, non se cumpriron as regras fiscais prácticamente nin un ano. O primeiro. O COVID, agora falou do COVID. Claro, no 22, 432.000 euros de déficit. No 23, 130... Primeiro, pero que isto é super curioso. Claro, as regras fiscais estaban suspendidas. Non se este ano a ver o que pasa con elas, que é un pouco claro, pero é que isto é, a mí lembrábame este argumento, non? A un alumno que é moi bo chaval, que decía o que tiña, que sempre me dicía, a ver, animalo, oye, que non pode suspender 6, home, que isto... Ele decía, a mí daba igual, porque total, os meus pais non me berran. Claro, que estén suspendidas as regras fiscais, o que quere decir é que o Estado non te vai sancionar por incumprilas. Pero en ningún momento quere decir que sexa bo gastar €500.000 máis do que se ingresa. É o mesmo, é dicir, como os meus pais non me berran, eu suspendo, claro. O Estado non nos sanciona, por tanto, veña, €500.000 máis do que se ingresa. Pero creo que hai que ser un pouco serios. Entón, que está aí a cuestión, decía, é que deixamos 1.800.000 a caixa. Non, iso foi o remanente dun ano no que gobernamos nós dende maio ata decembro. Non foi o remanente do ano que dixo o Partido. Cando nos entramos no goberno, este sí que é un dato que se pode verificar, o anterior goberno do Partido Popular gastara entre xaneiro e maio €500.000 máis do que había para todo o ano. E hubo que facer unha política de contención tremenda durante todo ese ano. Entonces, bueno, o de querer darlle volta a esas cousas, pois ten o seu aquel. Pero claro, ahora xa a cuestión é que, claro, que non había deuda, pero había déficit. Isto é algo que pode entender calquer persoa, que nunha economía familiar. Se nós temos unha economía familiar na que dices, non, é que eu non teño hipoteca. Non tens hipoteca, pero vives de alquiler. Pero resulta que vivo de alquiler, non teño hipoteca e gasto 3 veces máis do que ingreso. Esa situación económica é boa. Non, pois isto son o que temos aquí. Mira, aquí temos a evolución do aforro. O aforro que iba caindo en picado dende o ano 21 e agora recuperou. E agora temos máis aforro. Entonces, iso son datos e son números, están aí. Entón, eu creo que isto é importante. Pero claro, agora o que din é que agora hai máis subvencións. Que subvencións hai máis? Hai menos subvencións. Porque as subvencións de fondos europeos están reducindo moitísimo.
Moitísimo. E a cuestión deste tipo é que o que hai é un goberno que ten os deberes feitos, que se anticipa, que contrata proxectos e que, polo tanto, se presenta en boas condicións. As veces é o que nos permite ter o financiamento que estamos tendo. Porque nos presentamos a todo o que podemos. E claro que vai haber algunha que, bueno, pero que nos vamos a todo. E o financiamento que estamos conseguindo por presentarnos a todas. E hai unha deputación que claro, que sí que ahora xusta e antes era inxusta. E a Xunta e tamén xusta e inxusta. Ese criterio, ese argumento é moi bo telo, Cando se presentan proxectos da Xunta que se dan a outros, por exemplo, para que saibamos o que é xusto e o que é inxusto no proceder da Xunta. A Xunta ten agora a tendencia a sacar de cando en vez o que se chaman subvencións por concorrencia non competitiva. Para que os veciños de Soutomaior saiban o que é iso, unha subvención de concorrencia non competitiva, é que hoxe aparece no boletín unha subvención e o día seguinte remata o prazo. Para ter o proxecto, claro, quen se presenta esa subvención? A xente que Eureka sabía ou que estaba preparado, concellos que estaban aí, para axudicar a subvención. Iso é tratar igual a todo o mundo segundo o Partido Popular. Sacar subvencións con 24 horas de prazo de presentación. Un mes, que presentar un proxecto hai que ter os informes. Entonces, eu creo que na xestión económica hai que falar con seriedade. E insisto, cando as cousas se fan ben, pois hai que recoñecelo e non pasa nada. Non pasa nada. É parte tamén do labor da oposición. Fiscalizar o que se faga mal e recoñecer o que se fai ben. Nada. Pero claro, despois decimos que os impostos non se subiron. Eu digo, bueno, pois se queremos, reescribimos a historia, pero aquí as recalificacións catastrais do ano 2017 que se están cobrando agora, que nas puxo? O pexón do Partido Popular ou este goberno? Non se subiron o 17, porque eu pensei, pero que igual eu estou, non sei, que o pexón aprobou o Partido Popular en solitario. E, polo tanto, ese pexón trae estas subas catastrais que todo o mundo ten na súa casa. Os recibos del ano 21, 22, 23, e les parece ali el numerito. Resulta que somos nós que estábamos no ano 21. E que dades tan anchos, É dicir, sabedes que todos os veciños teñen na casa os recibos que pon atrás del 21, 22... Pero bueno, é que é froito do pexón do 17. Pero non subiron os impostos, dicen. É igual que ven Sogama, mete un tasazo tremendo, que incrementa o recibo do lixo, cunha normativa europea que nos obriga a repercutilo. Pero é que, ademais, é tremendo, porque o tasazo este de Sogama pediron unha documentación ao Partido Popular para ver se era en efecto, que nos dicían que nos iban a dar o 60%. Ao final non é o 60%, é o 30%. E pedir unha documentación. E atendes, e o sabedes. Estades enmendándovos o que vos mesmo argumentastes. Pues nada, da igual, así aquí a realidade tanto ten. E despois xa, claro, é dicir, que hai concellos nosos que non van a subir o lixo. Vou ler un titular para que o Partido Popular se saiba o que di aquí e o que fai onde goberna. Vou ler un titular simplemente. Calquera veciño googlear aparece. Ponteareas sube el IBI un 25% e la tasa de recogida de basuras un 85%. Fixadevos o que argumentan en cuanto a subida do 85% da tasa de recollida de lixo, a responsable de Facenda do Partido Popular explicou que o incremento era inevitable, unha imposición legal dos gastos que deben repercutir nos cidadáns. Ponteareas, goberno do PP, o goberno do Partido Popular, onde gobernan para isto, porque en efecto é un imperativo legal. Pero chegan aquí e din que fan o contrario do que fan e do que fixeron. Eu creo que hai mínimos de seriedade que son exixibles. Básicamente, porque en todo, pero sobre todo cando falamos de xestión económica, a credibilidade
é algo que nunca se debe perder, a credibilidade. Por lo tanto, eu simplemente remato con unha cuestión. Os datos económicos de Soutomaior son algo que van a mellorar a vida de todos os veciños, que nos van a permitir ter mellores servizos, máis investimentos, e que isto debe ser bo para todos. E animamos o Partido Popular a remar, a traballar con todos, que é o que queren os veciños, que demandan de todos nós, para conseguir un concello mellor. E se nos vai ben económicamente, vai ir ben a todos os veciños. Eu creo que iso que é esperable dunha oposición, e desde logo, ese é o punto no que van a topar sempre o goberno de Soutomaior. Vai nada. Pasamos, entón, algo máis, Lola, queres engadir ou pasamos ao seguinte punto? Non, simplemente decir que iso de que nós non estamos contentos de que a Soutomaior non lle vaya ben é mentira, e que nós sempre tamén vamos a traballar como traballamos durante os anos anteriores, durante 28 anos, polo ben do Concello, e remaremos a favor sempre que sexa polo ben do Concello dos nosos vecinos. Entón, que enmendedes algunhas das cuestións a fin de decir a respecto da situación económica. É un avance e alégrome e gustaríame que sigades nesa senda e non na de negar a realidade. Pasamos entón a dación conta dos decretos de alcaldía. O punto 6 que os fixestes chegar, se queredes facer algunha consideración. Vale, pasamos entón os... Sí, bueno, eu vou vos facer aí unha aclaración, simplemente non ten maior historia. Imos iniciar, estamos iniciando aí o proceso de adquisición dos terreos da depuradora, que estaba aí xa ya des o fondo xa vos aí visto. Estive agora falando, bueno, con Cristina, con Alberto, para ver os parques secundarios. Vamos a intentar, bueno, na medida do posible, evitar procesos de expropiación, ir a procesos de negociación. Hai novos terreos pola cuestión de, digamos, do informe de impacto ambiental, a modificación que houve. Entón, bueno, é un proceso que vai, temos un estudo que encargamos, son 183.000 euros, claro, de custo de terreos estimado, non? Claro, a cuestión disto, entendo que estamos buscando, non temos convenio, pero, bueno, entendo que o maior vai asumir o impacto da depuradora, que vai haber varios concellos, que o custo dos terreos é un diñeiro importante. Entendo que o acordo que hai coa Xunta é que a Xunta se faga cargo da construción da depuradora e que nos asumamos ese gasto, non? Entón, eu entendo que ese é o acordo que temos, non? Coa Xunta. Sí, non? Vale, entón, aí, para nós, iso é importante, porque... poñer os terreos a disposición e é o único que teníamos que asumir. Claro, porque aquí vende 4 concellos. Entón, aquí a cuestión é, para nós é importante deixar claro iso. Porque non, é que digo porque non atopei convenio, simplemente con os terreos, claro, non sei toda esa cantidade, non pode subir esos números, sería endevedar ao concello durante anos. Entonces, a cuestión é que eu entendo que cando o goberno anterior, digo, insisto, porque non existe convenio de ese paso, Soutomaior cumple coa súa parte, a Xunta construe a depuradora. Entendo que é así. Confirmadesme? Se me voy non, pero eu creo que sí. Ben, claro, non sei que non podemos facer é así, non? Ben, pois entonces con iso nos quedamos e imos iniciar este proceso, digo porque todo diñeiro a ver, sería unha irresponsabilidade de calquer outro tipo de negociación e de uno, por suposto, porque non vamos a quedarnos colgados. Entonces, o proceso en breve, había 150.000 euros apartados que viñan de orzamento e tal, e ahora incrementas un pouquiño máis e vamos a intentar dar a maior celeridade e agardando, bueno, que nos chegue. E insistimos, Soutomaior asume o impacto da obra, que non é menor, porque aquí van a ir 4 concellos, Vilaboa, Pontevedra, Redondela, Soutomaior. Polo tanto, bueno, asumimos iso, asumimos o custe dos terreos, que tamén podería ser discutible, pero para nós é unha obra importante. Sería encantado, de feito,
No, que sí que está claro que entendo que si o medio natural disto é que a Xunta asuma o fuste da construcción e, polo tanto, a partir disso nos vamos a topar todos. Se en todo caso, é o acordo que temos na corporación, non? É o que queremos toda a corporación. Ben, listo. Pois, nada máis, se hai algunha cuestión dos decretos. Nada, en principio nada. Vale. Pasamos a punto 7, dación conta do período medio de pago e execución trimestral. Bueno, datos moi positivos. Temos o período medio de pago de 19 días e a execución non temos aquí, bueno, tendo datos informes poder. Pasamos entón ao 8º punto, que é robos. Bueno. Sí, todo queda. Queríamos cambiar porque se cambiou, preguntar, bueno, porque se cambiou o enterro da ostra por o enterro da sardiña? Cal é o seu motivo? Se hai algún motivo ideolóxico ou de outro tipo? Vou facer a pregunta ao revés. Preguntamos por que se cambiou o enterro da sardiña polo enterro da ostra. Que foi o primeiro que se fixo sempre en Soutomaior? Que é o que leva 30 anos de tradición, facéndose sempre. Vale. O enterro da sardiña, que como todas as mostras de entruido, son mostras de expresión popular. Dendo o ano 80 e pico. Temos documentado por ahora ganas o enterro da sardiña en Soutomaior. Outra cousa é que por sectarismo, cando o anterior goberno quiso recuperar, non quiso que se continuase cunha tradición que levaba viva moitísimo tempo. Eu dou a miña opinión. Non, pero sí. Bueno, eu dou a miña... A ver, eu se queredes... Pero que fixo da ostra foi a banda. A banda... A cuestión... Durante moitos anos. Moitos anos. A banda 3 anos. tomou... A cuestión é o Concello... O Concello o Concello aportou... Colaborou o ano pasado con eles no enterro da ostra, pero quen retomou o enterro da ostra foi a banda de música, que era o que organizaba. Vou por partes, aí vamos con parte disto. Entonces aquí a cuestión é, simplemente, que non quixo apoiar unha iniciativa, nos consta, que fose o enterro da sardiña. E daí vou cambio da ostra. En todo caso, unha vez é ao Partido Popular o único que lle molesta unha actividade que funcionou de maravilla, en a que participaron na organización fixados o goberno, asociacións culturais, Iudos, Moreira Tope, a banda de música. A banda de música estaba na organización e na comisión desta actividade do entroido. Estaba todo o mundo. E hubo 0 críticas, 0 queixas, 0 problemas. Entón, a cuestión é por que se cambiou? Porque foi un acordo de todas as partes que chegamos á organización. E como organizamos con toda a veciñanza, tivemos un acordo con todas as partes que participamos nunha reunión no meu despacho. E, de feito, nesa reunión, teño que decilo, puxose en valor pois unha tradición coa que toda a mocidade... todas as persoas lembramos, xa igual saber os mozos, pois que lembramos con moitísimo cariño, que era unha actividade ao que fomos todos de nenos, como era o enterro da sardiña. E naquele curioso, que mirando algunhas fotos antigas, igual nos levamos algunha sorpresa de quen participaba no enterro da sardiña naquele entorno. Igual é bo momento para facer as públicas. Me queda un pouco pasada nada. No. Ao contrario. É que non solamente estamos preguntando o cambio de nombre, estamos falando dunha festa popular que, como te acabo de dicir, o Concello o ano pasado colaborou para darlle continuidade coa banda, eles estaban coa festa da ostra, pois nos chocou que de repente cambiáramos a sardiña, e que non estamos dicindo nada máis. Sabemos a participación que houbo, e por iso nos chocou ese cambio de por que se debía. Sí, sen ningún problema, eu respondo simplemente repaso o vídeo.
E verás como na túa pregunta diceste se debeu a razóns ideolóxicas. Sí, claro, se había algún motivo ideolóxico, non, sí, efectivamente lo dixe, non o vou negar. Porque la ostra es Bakunin y la sardina es Carlos Marx. Esas son as cuestións ideolóxicas, claro. Claro, que a ver, claro. A ver, Eso é porque todos sabemos, hai anos, como se organizaba o enterro da sardiña. era unha actividade social que seguía da É xente. ideolóxica, as cousas como son. Eu participo daquela, eu penso que sí, eu vivina como nena. Era ideolóxico. Sí, sí. O sea, perdón, Bueno. é que unha xente que se organiza. En tanto, é curioso este sesgo que ten o Partido Popular, todo o que non sexa decir o que nós pensamos é ideolóxico. Porque eu pensei que o entruido tiña que ver con iso, coa crítica, co momento no que todo o mundo pode, bueno, pois abrir un pouquiño máis a man, facer que... Pero non. É que o Partido Popular nin o entruido. Fixádevos que onde sempre se fixeron as críticas se permitiron. Non. Para o Partido Popular salirse 1 milímetro dese rego é ideológico, é político e non se sabe que máis. Curioso, Eu, mirade, en todo, pero moito máis na política municipal, aquí esas cuestións están e deben estar no lugar que lle corresponde. É lexítimo ter opinións, pero aquí por riba de todo está a convivencia. E aquí, esa actividade foron actividades que se fixeron durante moitísimos anos onde participou todo o mundo. Unha visión da sociedade, da vida ou outra. Pero iso non é o importante. O importante é que aglutinaba, unía, hacía que este pobo, este concello gañase. Ahora, inducir que porque recuperar o nome tradicional que tivo esa actividade no momento no que naceu, que poida ser por razóns ideolóxicas, eu creo que deixa ben as claras as coordenadas nas que se move o Partido Popular. E sinto decírvolo, pero o Concello de Soutomaior hai moito tempo que está lonxe desas coordenadas. Aquí estamos todos pola convivencia, por respetarnos, e porque aquí as actividades e o entroido non é de uns contra outros. É de sumar todos, xuntarnos, e no que poidamos estar todos xuntos, estar. E no que teñamos que discrepar con toda a legitimidade. Pero para iso estamos, Non hai ningunha razón ideolóxica no entruido máis alá de facer unha actividade cultural coa visión do mundo que cada quen queira ter. Ese respeto polas liberdades é algo que se debería manter. Despois, nin a ostra es de unos, nin as sardinas de outros. Unha actividade, o entruido é de todos. E niso, dunha vez por todas, deberíades entender. Bueno, a segunda pregunta é por que na página do Concello, na página web do Concello, non aparece o escudo oficial do Concello que foi aprobado neste pleno no seu momento. Perdón, na página web do Concello non hai ninguna nomática, probablemente pode aparecer aí, pero que ata, digamos, a posta en escena, a estética, decide o goberno e introducimos pois a liña estética que nos consideremos. Punto. É dicir, aquí é unha cuestión, se se quere, en algún documento oficial, nos, a criterio que temos é que para a documentación oficial, digamos, pois empregamos o escudo do Concello. Por certo, que se aprobou neste pleno, non? Que non se aprobou neste pleno. O restyling que fixo o anterior goberno do Partido Popular en ningún momento veu a pleno, O restyling da sinalética do escudo, aquel en ningún momento veu a pleno. É o escudo que temos, o azul ese, que se emprega, ese sí, en documentación oficial, tampouco veu a pleno. Consejos vendo que para mí non tengo. E xa, por decirlo, para que nos fagamos unha idea, claro, que ese restyling, ademais, que se encargou unha empresa moi boa, por certo, valeu 16.000 euros. O logo anterior, aquel lembra comercio, imagina. O noso, 300. Entón, aquí a cuestión, perdón, Iso o que fixa a empresa esa
estés aí todos apartados. Sí, teño esa documentación. A non ser, aí que fai desa empresa o que está nese logo, o que fixo esa empresa, o que fai todas as empresas que de cambios un cambio de un restyling da señalética todas. Aquí a cuestión... Non digo que isto é punto. Pero como sabe, que non está claro, que non foi, estou dicindo con toda claridade. É unha empresa que da que eu teño a mellor das opinións. Anónimo Advertising, creo que son. Anónimo Advertising é a cuestión. Ahora, eu digo o que gasta cada goberno en que cousas. Por exemplo, gastabades nisto 16.000 euros. Non vou entrar nos 14.000 do desengrasante. Pero que vamos a ver, porque gastabades, tiñades unhas prioridades. Nós temos outras. E, lóxicamente, aquí a cuestión, nunha página web, nos buscamos o elemento, digamos, estético que buscábamos nós nunha página web, que fose limpa, operativa, clara, e que a xente pudese acceder a ela pois para as cousas que ten que acceder a unha página web. Simplemente iso. E dito iso, queredes poñer o escudo oficial do Concello? Pois poñemos, e cero problemas. Sen ningún problema. O escudo oficial, coa nosa, co logo do actual goberno, que tamén é oficial, en tanto en canto foi dado unha xunta e avalado por este goberno. Temos a posibilidade, esa capacidade, e executámola. Claro. En todo caso, insisto, vedes as outras, e o que aparecía era tamén a marca de cada momento do Concello. Esta mes temos esta marca, bueno, pois que che pode gustar máis ou menos, estou encantado, é a verdad que funciona a maravilla, e emprégase alá onde vamos. Pero como pasa, eu, por certo, estou mirando, estamos aquí accedendo á páxina da Deputación de Pontevedra, e de ver. Igual. Traballamos como traballan todas as administracións. Unha liña estética para dar limpieza, calidade e agilidade. Aquí está totalmente igual. Entonces, bueno, pues o Partido Popular lle sorprende cousas que fai este goberno e que non lle sorprende nada cando fan os seus. Unha vez máis. Os contenedores que están enfrente dos Frícola, que cando estábamos nos tanto problema tiñan, que non estaban ben, que non se miraba, que siguen no mesmo sitio. Si non lle topaste de sin da mellor sitio, porque os veciños síguenos a protestar desa saída. Pois non podo estar máis de acordo, fíxate, en que sirva de precedente, e ademais levo solicitado unha xuntanza coa titular desa vía na que están eses contenedores, a Xunta de Galicia, dende hai 7, 8 meses. E sigo agardando. Claro, queremos facer unha actuación integral e ver de que maneira podemos resolver todos esos problemas. Unha vía da Xunta que está nun estado lamentable. Lamentable, donde hai máis de 2 décadas que non se tapa ni unha pochanca. Que se afunde. Entonces, bueno, claro, sí, nos queremos actuar, facer unha actuación integral que nos pode distribuir esa rúa, facer un urbanismo pois acorde ao século XXI e que podamos, bueno, claro, pero que na Xunta están outras cousas. Eses gobernos, como dicía o Partido Popular, trata igual a todos. Vai, agardo, que non sexa así. Por lo tanto, non vos preocupedes, en canto teñamos esa reunión, abordaremos as necesidades que son moitas e diversas de funcionamento desa rúa e un dos aspectos que tenemos a tratar é a reubicación dos puntos de recollida e a reconversión dos puntos de recollida que chegarán tamén coa nova concesión que, como sabedes, estamos tramitando hoxe. Bueno, pero que eu considero que o mellor se lle podía dar unha situación provisional, porque supoño que iso ainda tardará, entonces a xente sigue tendo problemas para salir aí, como digo. Sí, Entonces pedimos se hai unha solución provisional. A solución provisional estamos, bueno, si se pode mover e buscar, non o que estamos dispostos a calquer lugar, pues que asuma que teña o mínimo impacto, claro. Se nos ocurre ubicación, sabemos todos perfectamente que ubicar contenedores ten o seu problema, pero que sen ningún problema valoramos e vemos as posibilidades. Dito isto, estamos a 2 meses
de cambiar a nova concesión. Cando se cambia ben os novos contenedores, porque os problemas que temos son tamén das dimensións e das ubicacións destes, faremos unha modificación. Se a medio prazo nos vale iso, vale, en todo caso aí, xa en canto nos chamou, xa se moveu un para arriba. Non é dabondo, seguramente a visibilidade sexa mellorable, pero xa se moveu, que é moito máis do que fixo o anterior goberno. En todo caso. É unha plaza completa. Exacto, unha praza perfecta, pero vamos, é que é moito mellorable da que hubo un cambio de 4 metros, Pablo. unha plaza. 4, unha praza, é dicir, antes ocupaba a praza seguinte, entón, agora retirouse para atrás. En todo caso, eu estou absolutamente de acordo en que esa rúa merece un tratamento diferente, e un dos problemas que temos arriba da mesa é o da reubicación das sillas, e sobre todo as sillas de reciclaxe. Merecemos. Estou de acordo, e creo que aí deberíamos estarlo todos, e que non é normal que a rúa urbana por excelencia da Arcade, que é propiedade da Xunta de Galicia, estea nese estado de abandono. Entonces, bueno, non sei se, como aquí había persona que agora é parte do goberno da Xunta de Galicia, pois non estaría de máis que en vez de sacarse fotos con tantas obras que se fan en tantos concellos, bueno, pois de vez en cando non digo, oye, que a Soutomaior non estaría de máis que sumar un poquinho ombro, non? E arrimar un pouco ombro. Digo, porque parece que todo o contrario. Non sei, aquí 20 anos, o sea, que nin tapar unha fochanca, na rúa, nin pintar os pasos de cebra, na Xosé Solla, que é unha rúa da Xunta de Galicia. E de verdad que cando pasamos por esa rúa que está nun estado, non sei, impropio para calquer núcleo urbano de calquer concello de calquer lugar do mundo. Pois porque nos chama a atención eses contenedores, mira, de verdade, ímolo ver con cariño, se podemos gañar algún metro máis para dar visibilidade, farémolo. Agora, é que o titular desa rúa é un goberno do Partido Popular, e ni está ni se le espera. Vamos a preguntar polos baches de Salgueirón, que siguen igual. Esta xa obra concedida vais iniciar esta semana, ou ibas a empezar esta semana ou outra. Xa. É que a ver se... Non imos bachear, Paco. Nós non imos bachear. Iso facía de vos. Nós o que facemos... Un segundo. Hai un mes. Punto primeiro. Bacheaba o anterior goberno. Nós facemos asfaltados. Un asfaltado en quente, con maquinaria, que está ali... No, claro, es que eso tamén é outra cousa moi curiosa, porque para o Partido Popular as fochancas nacen por ciencia infusa. Aparecen como el polvo de unicornio. Es decir, aparece a fochanca, de repente... O sea, aquí son fochancas que levan de lustros sen mantemento, e agora o Partido Popular descubre que, bueno, que o copiche erosiona. Entonces, señores, aquí hai dúas opcións. Tapar as fochancas co caldeiro en frío e que quede aquilo, ou facer unha actuación que resolva o problema de vez. É iso que estamos facendo. Está xa concedida. Está unha obra que está, corríxeme Pablo se me equivoco, a de Lourido, a de Salgueirón e a de Moreira. Unha actuación con 3 asfaltados integrales e, polo tanto, xa está xudicada Casas... de Vergazo a empresa, ou Casas. Narón, certo. A empresa Narón, que foi a que ten esa xudicación, cuestión marcando do procedimento de días, vais empezar xa, e vai ser un asfaltado. Entonces, bueno, nos alegrámonos de que o Partido Popular lle preocupe agora o estado de algo que levaba anos e anos abandonado. Entón, no, estaba perfecto. Os baches nacen así, os baches nacen, claro, non paso por ali, non vou a Salgueirón, mira ti, vou por ali porque vou a visitar todos os que podo, vou ao campo de fútbol todas as veces que podo, todo ali, pero que é un bache que ali, claro, que resulta que nacen así, agora, entón, bueno, pois é unha cousa moi curiosa,
Eu creo que temos que traer, non sei, xeólogos aquí a Soutomaior a que investiguen el curioso caso de las fechancas instantáneas que aparecen de repente. Bueno, traeremos un xeólogo que nos lo explique. Eu sei, mira, o tocayo, que foi programa da Festa da Ostra, ten un libro chamado Xardín das Pedras Flotantes. Eu creo que isto é un espacio, incluso un caso moito máis curioso, que é que só son fochancas dende que entra o actual goberno de Soutomaior. Antes non había fochancas. Bueno, están ali. Eu creo que hai que ser serios. En todo caso, o que é ser serio é facer unha actuación que se vai facer xa nos tempos que levan da produción. E tamén vos digo, e con esa actuación para o campo de fútbol de Salgueirón, se pagamos pouco, pois mira, solucionamos os problemas de rego que van ter agora. Estamos solucionando os problemas de alumeado que se van a facer agora. En total, as cuestións da aerotermia, a caldeira que lles puxemos ali, é que nos últimos anos son 65.000 euros que vimos de investir ali. Claro, é que a veces non é tanto de ir moito e ir pouco, é ir a que se vai. A que se vai. Nos cando vamos ali, sabes, aquí a mellorar as condicións, a saludar tantos amigos e compañeiros que temos ali, pero sobre todo actuar como goberno que nos dicen, temos este problema de riego, solucionámoslo, estamos solucionando agora, temos este problema de asfaltalo en condicións, temos este problema de alumeado, tamén, a non ser que o riego se estropease hai 1 ano e medio, que os fochancas nacesen 1 ano e medio, que as luces desaparecesen 1 ano e medio. Claro, por aquí el principio de la historia, é dicir, estaba ata puerta e despois a entrada deste goberno no Concello de Soutomaior. E non pasou nada por el medio. Líder vos, se acaba el... Siguiente. Non entendín iso, pero... Non me entendí. A pista de patinaxe do Peirao, creo que le trouxemos algunha vez o de que hai un lateral cortado, que non se para retirar. sigue igual, e que os pais nos dicen que pode supor un perigo que non teña esa continuidade a hora de que están ali os nenos pois practicando a patinaxe. Está para retirar, estamos co proxecto para cambiar un pouco toda a ordenación de todo iso, e se vais a retirar porque ademais incumple agora e antes todo o que se pode incumplir, entón retirarase antes do verano. E o do skate? Como? O do skate, que tamén hai pezas soltas. No, fala de skate ou as rampas. No, a pista de patinaxe que está a cuadrada que ten un trozo que lle falta unha barandilla. No, sí, ben. Esa é a que nos están dicindo. No, esa é a barandilla esta o que ten, é que o que se fixo ali é que para poder, esa pista non ten uso apenas de patinaxe, entón o que fixemos que para poder darlle usos compatibles. Bueno, pois, entonces eu tampouco irei ao Peirao, vexo como están funcionando as pistas ali, e vexo cales son as demandas, e a miña filla é patinadora, e algo diso creo que sei, e vou por ali, e vemos ali o uso que se está dando nesa pista. Bueno, poida usar para patinaxe especificamente, non é o uso mayoritario. Entón, ter unha pista de instalación que pode ter os usos moito máis versátiles, que se pode utilizar para moitas cousas, e simplemente que tiña un problema de acceso, o que fixemos facilitar un acceso a menos que está sendo moi útil para moitas cousas, para moitos outros eventos. Entón, ali o que temos é unha baranda para colocar, que igual se retirou, que non está colocada por algún motivo. Que non ten continuidade. Vamos a parte da baranda. Pero te entramos... A hora de patinar... Vamos a ver, esa baranda non ten a continuidade, vai a unha parte que non vai na estrada. Pero en todo caso, o que ten, esa parte da baranda que sobra, é, digamos, a que se pode colocar. Colócase, sin un problema. Simplemente podes acceder, é unha porta. Sí, móvil, non? É unha porta móvil, é unha baranda móvil que está ali colocada, simplemente para que se poida acceder á pista, incluso con coche, se fose necesario en algún momento, para que vos facades unha idea. Se for na Festa da Ostra, as ambulancias e o hospital da Festa da Ostra colócase ali. De eso sabemos, pero pasando a festa, que podería se volver a... Depende dos usos que vai a ter, que hai momentos que claro, Ostra, San Xoán, en determinados momentos, se necesitamos para acceder, despois vamos colocando pista, porque os usos máis frecuentes desa pista son estes, Todos menos patinaxe. Son todos de patinaxe, un uso moi menor. En todo caso, non
Que nos momentos nos que non se vai a utilizar podemos colocar a porta, colócase sen ningún problema. Bueno, nos que non lo dixo é xente que vai patinar, En todo. Lógicamente, non lo dixo xente que vai ali a merendar. Non lo dixo xente que vai a patinar que dice que realmente, pois, Non é, ahora mesmo ali pódese patinar. A pista non está, simplemente hai un acceso que se pode. En todo caso, cal é o problema? Que nos momentos nos que a veces está dando a baranda que ten de seguridade pesada, igual os traballadores por non estar movendo poden deixar, colócase ningún problema. Non é un problema, quero dicir, colóquese a baranda simplemente que en algúns momentos vai a seguir aberta, porque evidentemente non podes ter os operarios abrindo e pechando a demanda, non? De quen vai a patinar. Agora, por exemplo, se temos a carreira da ostra, se imos ter despois a festa da ostra, se despois probablemente temos máis eventos que hai unhas temporadas que ten que estar aberta e noutras se poderá pechar. Bueno, nos decímolo porque leva así xa desde o ano pasado. Non, estivo pechada tamén. Bueno, a nos dixeronos que leva moito tempo e aparte eu tamén teño xente patinadora, por iso, e vai a menudo, ademais. Farola en frente do albergue a Filla do Mar, a que estaba pegada ao centro de saúde que falta desde fai casi un ano, cando se vai repor. Hai un problema aí co seguro, non? Estamos peleando coas compañeras de seguro, que es como un misterio. Toda parola que vai a compañía de seguro, repoñémola nós e nunca se acaba cobrando. Entonces, vamos a compañía de parolas cando teñamos confirmación de que vamos a cobrarla como seguro. É un tema coa compañía de seguro. Un tema con penaso. Os seguros, Nada máis de hai dúas zonas dos seguros, evidentemente remolonean, para non ter que pagar. Entón, que pasa? Que moitas veces paga o propio Concello as farolas que son caras e o seguro despois escaquea. Entón, o que pretendemos é que primeiro se confirme o seguro que vai a pagar, pois colocar. É unha cuestión de xestionar o diñeiro dos veciños con responsabilidade. Calendario do punto limpio. Onde está? O calendario punto limpo, como vos dixemos, vaise mover, vaise anunciar cando se mova o punto limpo. E o estamos facendo. Móvese o punto limpo e anunciamos nas redes onde vai o punto limpo. Entonces, pouco. Como facíades vos? Bueno, entonces, nos movíamoslo un poquinho Un pouquiño? máis, porque as publicacións de que se move non as atopamos. Pois están anunciadas, avisadas en as redes. Eu algún momento algunha que non se avisou, pero ahora mesmo dende que se está movendo, estivo no Peirao, despois estivo no Padín, e se vai movendo. E se vai avisando. E debe ser así. Bueno, Porque moitas veces se ti faz un condicionamento estricto, dice, pois o día tal vai a estar ali, pois a veces hai problemas dende as persoas que van a levar ou que hai algunha actividade que nos ten pasado leválo e resulta que hai unha procesión ou hai a veces é mellor adaptarse un pouco e ter esa flexibilidade. Entón, o punto limpo cada vez que se move, xa unha vez queda atrás un aviso, un día ou dous máis tarde. Móvese o punto limpo e anuncios, ese é o criterio. pues a veces tamén a modo recordatorio, porque se levan tempo sin anunciar era conveniente que se recordara. Digo porque están tirándose nos contenedores normais cousas que deberían estar nese punto limpo. Caramba, pero iso entendo que non será culpa de que... Eso que nos está chegando, que... vale, entendo que non será responsabilidade de que se anuncie no punto limpo, non, creo que será un acto de incivismo salvaxe. Estou dicindo que non é un acto de incivismo, estou dicindo que ao final esa é a excusa que se pon. Non saben onde está o punto limpo, que agora non saben, agora non hai calendario. Da igual que o poñas unha vez, agora nunca houbo calendario. Non agora, nunca houbo calendario do punto limpo. Punto limpio, movíase, puñase. Vale, entón aquí a cuestión é isto, aquí o tema disto é se hai xente que actúa de maneira incívica, quen actúa de maneira incívica vai actuar, teña 1, 2 ou 18 avisos onde está o punto limpo. E ollo con eses argumentos que son moi perigosos, porque poden levar a que alguén pense que un acto como deixar depositado pode estar justificado. Ollo con blanquear este tipo de actos. Non estamos blanqueando, ao contrario.
Me lo digo que Non queremos ese tipo de actos, por iso. pero eses tipos de datos non dai ninguna relación entre quen deixa algo que non debe deixar nun contenedor con que o punto limpo se mova máis, menos, se anuncia máis, menos. O civismo e o incivismo vai dentro de cada un e consíguese con educación, con sensibilidade, con respeto polo medio ambiente, non cun calendario, desafortunadamente. Oxalá fose así de fácil, oxalá, pero vai ser. Bueno, pero axuda, xa te digo eu. Eu recordo de chamarme, de preguntarme, de xente de preguntarme, sabes onde está o punto limpo? Era moi fácil de atopar na página. É dicir, mira, moveuse fai tal tempo a tal sitio. Agora é máis Vamos, complicado. aquí quen chama é porque non vai deixar iso depositado. É porque ten a sensibilidade e o respeto por deixar. Está anunciado na página, que non anunciamos, está anunciado na página, pode ser. E se o problema é anuncialo 2, 3, 14 veces, non é o problema. Aquí temos os anuncios, está ahora mesmo mirándose no móvil onde están colocados. O último. Está? E chámase e se levan ali. Porque as cuestións é non fagamos relacións perigosas entre quen actúa cercano a todo, que non levalo a unha punta que o Beirão tiña que ir a Aranza, levalo está nun sitio máis centralizado, non o Padín, que todo o colegio, o traído non está. Leva unha temporada de Aranza, está máis alonxado, por os de Aranza, pero se deixan ao mesmo tempo Aranza que no Padín, implica que todos o Tomayor ten que ir a Aranza a botar o punto limpo. Cando sería os de Aranza veñen a botar a... Sí, que eu entendo a túa situación. Non ten o colexio que non lle cadre pasar por ali. Pode ser. Por eso está menos tempo en Aranza, menos tempo no Padín, máis tempo no Peirao. Non estamos falando de tramos de tempo, eu entendo eso que ti estás dicindo. As zonas centralizadas teñen máis aceptación, está claro. O Dorsal acaba se convertindo nun vertedero incontrolado. Unha carretera de paso que deja pasar por conectas de obras e cousas desas acaba sendo o... Eso, por desgracia, sin estar o punto limpio. Por desgracia, é así. Bueno, nós queríamos, na última pregunta, queríamos entrar no proxecto de Talo Río. Facer algún rogo, algunha pregunta, xa non sei. Bueno, queríamos falar varias cuestións. Para comenzar, queríamos decir que é evidente de que non vichedes moi ben o proxecto, nin o leestes. Eu creo que ningún, me mirastedes ben. Debestedes ver só os planos antes de presentalo, ¿no? Como presentastedes. Por que o decimos? Bueno, nós mirando así, lóxicamente non traio aquí todo o proxecto porque eran máis de 500 páxinas, pero pude entrar algúns dos folios. E temos, por unha parte, que se repite o Concello de Tomiño 10 veces. A palabra Concello de Tomiño repítese 10 veces. Teño aquí todas as partes sinaladas. Teño as páxinas tamén. Se repite a Rúa da Guarda, creo que non existe aquí ninguna Rúa da Guarda en Soutomaior, 8 veces. Repítese o Seixo, outro sitio que descoñecemos en Soutomaior, 2 veces. Outra calle tamén que aparece aquí que non recoñecemos é República Argentina, que aparece 5 veces nesa redacción de proxecto. A Rúa José Antonio aparece tamén unha vez. Es así, entre outras, así por arriba, porque xa vos digo que ainda temos moito que ver nese proxecto. Depois aparece tamén outra páxina que é o Pexón do 2001. Fala dun Pexón de 2001 3 veces. Cando o Pexón de Soutomaior, como dices antes, que foi aprobado no 2017. Pois fala dese Pexón que se aprobou no 2001. Despois temos na páxina 104, fala de un presupuesto de 694.000 euros e dun plazo de execución de 5 meses. Despois, na páxina 164, aparece un presupuesto de 1.200.000 e un plazo de 10 meses. Entonces, aí, non... A ver, agora o sabemos, porque na publicación puxestedes claro que era 1.200.000 de inversión aproximado, máis os 10 meses, pero bueno, no que no proxecto non está claro. Tamén aparece na páxina 106 como hospital de referencia, falase do Hospital de Vigo, cando o noso hospital de referencia é o de Pontevedra. Eso, así por riba, denota que a lectura do proxecto non foi así moi alá.
Por outra parte, tamén temos que decir así, mirando así por riba, porque miraremoslo con máis detalle tamén, a tipografía. Miramos folios, aquí temos dous, por exemplo, que tamén se enviaron, onde volve a aparecer o Concello de Tomiño. Aparece o logo da Diputación antigua, o sea, que non está actualizado nos logos. Onde eso, a verdad, a imaxe non é así moi adecuada. Por outra parte, así o que miramos despois nos planos é que hai un cambio, porque consideramos que estades é un proxecto que consideramos que vai na dirección contraria aos proxectos que se fan agora actualmente máis modernos, onde se sacan máis zonas duras para transformarlas en zonas blandas. E por facedes o contrario. De feito, a zona actual que hai de Xabre, nestes momentos, anda sobre os 1.200 metros cuadrados. E vos pasades a facer unha parte de 574 metros cuadrados de césped sintético, que polo que entendemos é no parque infantil, e despois hai 610 metros cuadrados de césped natural, non? Entre todas as imaxes que vemos como de césped nos planos. Outra cousa que tamén nos chamou a atención, que non nos parece mal, todo xa dito, pero visto que tanto falades do galego, pois aí ten unha redacción, un alto bastante porcentaxe redactado en castellano, que non nos parece mal, todo xa dito, pero que nos choca por parte de vos. Entre as preguntas, queremos decir que houve algunha reunión cos comerciantes da zona para a realización dese proxecto antes de presentalo, de ter as súas opinións, cales son as súas preocupacións, etc. Eso por unha parte, sí. Quería chegar hasta aí. Ben. É que, a ver, é curioso, simplemente, por onde entramos, se poida manifestar dunha maneira tan clara e tan evidente como podes estar 28 anos nun goberno sin que o goberno pase por este concelleiro, sin saber nada de procedimento administrativo hasta estes niveis que acabamos de ver. Calquera persoa, calquera, que saiba cal é o procedimento administrativo disto sabería primeiro que é un proxecto que está sin aprobar. Segundo, que o procedimento é que nos contratamos un proxecto para presentar a unha subvención, pedimos sectoriais e que a partir dese proxecto surdirán as modificacións que teñan que vir. Claro, cando tiveste responsabilidades de goberno e visibilizades ou poñedes en riba da mesa dunha maneira tan evidente, pois aquí estamos, porque claro, ante unha actuación deste tipo que é a transformación absoluta dun modelo urbano, o primeiro paso irán outros, a transformación absoluta dun modelo urbano, claro, hai dúas maneiras de achegarse a iso. Vamos a ver que mellora, que traballa, que se fai, que non se fai, e a partir disso, pois se cadra, pois podería ser, acordo, se velo, non, pero que se fai buscar el fallo, oye. Es que hai aquí unha letra tal, claro, porque hai partes, pero neste proxecto, en todos, e agora despois explico o procedimento, en todos, hai partes que son comuns e que se presentan, pero en todos os proxectos e cada un dos que vos presentastes pasa o mesmo. En calquera. É normal, porque simplemente este proxecto, a subvención, o plan extraordinario saliu e un mes despois había que presentala, apurouse o procedimento para chegar á meta e fixádevos se foi ben que conseguimos unha puntuación pois que está de 30 de 60 e tantos. Claro, é que a Deputación, os técnicos da Deputación dicen que é un proxecto que de 60 concellos, 50 e tantos concellos está pois da metade pa diante dos mellores da provincia, na metade dos mellores, pero chega o PP e dice que non. É que estamos outra vez no mesmo. Lle molesta enormemente que este goberno consiga subvencións. Lle molesta enormemente. E resulta que a Deputación
nos dá unha moi boa puntuación por ese proxecto sen ir a xuicios, sen ter que recurrir. O sea, nos dan os técnicos da Deputación e o PP, pois dice que non, que pone aquí Tomiño, que aquí pone a calle de non sei que, e despois sin entrar ao que se debe entrar. Pero con barbaridades do tipo, non, que ahora se están haciendo prazas brandas en vez de... En donde? En que núcleo urbano? En que núcleo urbano? Pero os propios proxectos agora que estaban facendo ali o que se puntaba era iso. Os núcleos urbanos é normal, e a análise que nos facemos, unha praza como Talo Río que funcione como dúas rúas independentes que se están afundindo, é que o Partido Popular día que estaba ali. Que se están afundindo, bueno, igual se afundiu tamén neste último ano e medio, claro, pode ser. É normal coa desfeita que temos de pluviais e fecais ali debaixo, que vai todo mesturado e se verte directamente ao río. Temos sancións por iso, xa estiño o voso goberno. E dicen que non se enteraron diso. Que non o sabían. Que hai que rexer iso? Cunhas filtracións catastróficas que teñamos ali, que estaban entrando a raíz dunha actuación que fixo o anterior goberno, e que hai que deixalo así. As tres motivacións que hai nesta actuación son, primeiro, resolver un problema de filtracións creado polo voso goberno, cando fixo parte. Segundo, resolver o problema de pluviais e fecais. E terceiro, irnos a un novo modelo urbano acorde ao século XXI. Esos tons, pero claro, o Partido Popular quédase coa parte da literatura que son comuns a todos os proxectos, pasa neste e pasa, estou seguro, en todos os proxectos que se presentaron. Pero claro, despois estamos falando de arquitectos que son referencia para todo o mundo. Pero sobre todo, o que é sorprendente é o descontento non do procedimento. Porque isto é, redactas o proxecto, preséntase a unha subvención, e agora vamos a adaptar o proxecto para executalo, licitalo, as cuestións que hai. Pero despois hai cousas que sí que son tremendas, Que por iso digo, é terrible que despois de tantos anos no goberno, ti que levas, Noelia, 16 anos no goberno, non coñezas o plan de mobilidade sostible que aprobou o vosso goberno. É que esta actuación está aí. Contemplada nun plan aprobado polo PP. Actuacións nesas rúas. Salía, en Ricardo Ribeiro, pero non se enteraron, claro, estábamos outra cousa. Pero que no propio Pexón tamén se fala de actuacións deste tipo, na xenda urbana que presentamos, era que participou todo o mundo. Hubo centos de persoas. Unha das cousas que traballaban era o modelo urbano e aparece expresamente na xenda urbana, aprobada. Pero tampouco vos enterastes. É claro, entón unha vez que temos o financiamento e temos a subvención, falei con todos os empresarios, con todos os hosteleiros, cos presidentes das comunidades, coas persoas que leva o centro social, todas as peluquerías, con todo o mundo. E todo o mundo que queira, a miña porta vai a ter sempre aberta. Con todos. Claro. E o que me dicen, claro, que non sabíamos as dúbidas do ruido que vai xerando por actitudes deste tipo, de poñer en cuestión un proxecto con unha transformación pois super necesaria do que é o núcleo urbano dun lugar comarcal. E que leva 20 e tantos anos sin tocarse, claro. 20 e tantos anos sin tocarse. Entón, o procedimento é claro, os que aparecen nomes de outras rúas nese e en todos. Porque son proxectos de documentación amplísima que afan ao final moi poucos urbanistas e cando se presentan, pois hai cuestión dese tipo de axuste. E a normativa moitas veces, pois é como se fan cortapegas de normativa vai en castelán, outros, claro, como todos os proxectos que se presentan. Pero claro, é moi curioso que o Partido Popular da Deputación se considera que un proxecto estratégico. E que nos dá unha boísima puntuación polo proxecto.
Son 59 concellos, 27 quedamos no reposto. E o Partido Popular de Sotomayor van a abonar 700.000 euros dunha subvención conseguida. E o Partido Popular de Sotomayor enfadado, outra vez. Enfadado porque lle vai ben a Sotomayor e podemos facer unha actuación esa que con outras que pretende poñer un modelo urbano acorde ao século XXI. Que é o que se está facendo en todos lados. En todos lados. O problema non é iso. O problema é que Arcade non quede atrás, como estaba quedando co vosso goberno. Ou en Ponte Caldelas non se fixo o mesmo. Que pasou coa praza de Ponte Caldelas? Non era tamén unha alameda e non se fixo esa praza que teñen ali agora? Alguén dubida que Ponte Caldelas gañou con esa actuación? Alguén o dubida? Pero é que en Redondela non se fixo unha actuación con neste caso, que aquí non se toca, pero como unha reorganización do tráfico, con aceras máis anchas, habilitando espacios máis amables, e gañou Redondela. O Rosal, Tobiño, Poio, concellos do Partido Popular, están presentando tamén actuacións similares. Pero o Partido Popular de Sotomayor non quere que Sotomayor avance. E lle parece fatal. É de verdade que é difícil de entender. Porque, en todo caso, eu creo que sería lexítimo poder chegar aquí e dicir, oye, mira, nesta actuación pues, nos gustaría pues, que tivese pues, forma, ou que tivese este matiz, ou este alumeado gústame máis ou menos, é lexítimo. Ahora, cuestionar unha actuación estratégica avalada pola Deputación, financiada con 700.000 euros pola Deputación de Pontevedra. Moi malo non será, non? Cando é a propia Deputación a que considera que é estratégico, porque sí, incorporaron a todos, pero tiñan que ser proxectos estratégicos, que era a subvención. Entón, bueno, pois é difícil de entender. É difícil de entender e, ademais, o que nos dá a mostra é que non hai desinformación saída polo Partido Popular que vai a parar que o noso concello se modernice e se teña un núcleo urbano acorde ao século XXI. Porque o que non é normal é termos o núcleo urbano de Arcade como está. Parece un arrabal. O tema de Solla é escandaloso. E cando todos os concellos da contorna están traballando para ter núcleos urbanos cuidados, limpos, bonitos, verdes, con espazos urbanos amables, para con un tráfico ordenado, que o Partido Popular, cando se fan ese intento, non lonxe de sumar, non. O que fai é ir á contra, como sempre, o que está demostrando é que o que non credes é que o Sotomayor avance. E que teñamos en riba da mesa proxectos que lle valen a todo o mundo, pero que lle valen ata a propia Deputación do Partido Popular. E aquí en Sotomayor, non, a contra. E reunións tiven e terei con que nas precise. Agora, Sotomayor vai ter un modelo urbano, moderno, ecolóxico, limpo, de futuro e do século XXI. Porque o merece. E porque nós non temos que quedar atrás. Nós queremos ser vanguarda, como estamos sendo moitas cousas. Queremos ser un concello para o que a xente mire. E non que veñan por ese centro urbano e atopen como vos o deixastes. Iso é o que tiña que darvos vergonza. Iso. Non que nun documento apareza dun arquitecto feito en 30 días para poder captar a subvención como finalmente captamos, pois que aparezan un logo que non tiña que estar, que de todo o que implica unha transformación urbana, como a de Calorrío, como no seu momento foi a de Ponte Caldelas, a de Redondela, a de tantos concellos da contorna. O único que tiñades que decir é iso, sen entrar a valorar a desfeita que, como vos mesmos dixestes, non sabíamos que había debaixo esa desfeita de pluviais e fecais. Sin entrar a ver as filtracións que había, sin entrar a valorar que modelo urbano estamos tendo. E o que vos pareza rechamable, sexa iso, eu creo que deixa ben as claras en que punto está o Partido Popular ou o que queda do que algún día foi o Partido Popular. Nada, só queríamos saber iso porque a nos chegou xente que
que dice que non falaron con nadie, que non saben nada do proxecto, que presentouse sin falar cos comerciantes e por iso preguntei se tuveredes unha reunión. Decir que nós non estamos en contra de ninguna actuación que se faga en Talo Río, pero unha actuación que consideramos que debe de ser pois o que necesite Talo Río, que é un mantenimiento ou incluso unha actuación pois que onde lle podedes dar o vosso toque. O que nos parece é un pouco desmesurado e desmadrado é o de utilizar esta subvención, que é unha subvención que ven pois de forma excepcional, de 1.200.000, en un lugar pois que xa é peatonal e de disfrute e que funciona ben. Para nós nos parece un pouco desmadrado ese gasto, non que se faga unha actuación en sí. Ou se hai desperfectos, como ti dis, o normal é arranxalo, sean de pluviais ou sean de filtracións. Claro. Pero creo que a actuación vai un pouco máis alá polo que miramos. Non simplemente decir que a Diputación tamén, ti dices que foi puntuada, claro que sí, pero mira que a Diputación aprobou todas as subvencións de todos os concellos, ningún concello quedou atrás, e creo que outro día o dixeron, que entraran todos os concellos, a todos os concellos se lle dou unha actuación, o sea, uns cartos por esas actuacións. Ben, acaba. Nada máis, decir que nos parece ese gasto desmesurado e que consideramos pois que podería presentarse mellores proxectos, ao mellor máis necesarios, ou como por exemplo o Parque Xardín que tiñamos aprobado xa en pleno aquí detrás do Concello, ou, por exemplo, o arranxo da Escola de Oliveira dunha forma máis adecuada como tamén tiñamos. Consideramos que mellor poderíamos empregar esos proxectos para este tipo de subvención. A ver, que eu... De verdad que hai veces que, bueno, que un intenta ser constructivo e entonces intentar, bueno, pois non entrar en barbaridades superlativas como as que está dicindo o actual grupo do Partido Popular, pero que de verdade serio, non isto. Despois falo do que iso de chegou, nos díxome e demais, non? Igual algunha cousa decimos do díxome. Pero claro, ollo que isto vai ser para que a xente o vexa, Dicen, claro, que estaría ben facer unha obra de arranxo, de mantemento, pero claro, non para gastar, claro, 16 anos de goberno, en que estiveron 28 algúns. Vos sabedes cal é a diferenza en metro cuadrado entre actuar no subsolo e actuar só superficie? Sabedes? Digo, volo eu, o doble. Se vos non tiverades feito a catástrofe que tendes feita ali, poderíamos facer esa obra con metade de cartas. Non. Mira, 200 euros o metro cuadrado. Mira, esa praza é moi fácil. As contas salen redondas. Son 5.000 metros. Hai que actuar en superficie e no subsolo, son 200 euros o metro cuadrado. 10.000 euros máis IVA, 21%, 1,2 millón. Pero que salen matemáticas. E ali tes materiais de primeira calidade, unha iluminación e tal. E onde está o custe de todo iso? En resolver os problemas que vos creastes. Porque que propoñedes? Seguir enchendo a ría de merda. Estades propoñendo iso. Ou que non atendamos as filtracións que fixestes coa catástrofe que fixestes cando fixestes o parque infantil. Non resolvemos iso, deixámoslo tal cal. Porque no momento en que tes que actuar no subsolo, as obras custan o dobre. O dobre. Entón, claro, poderíamos facer... O problema é que temos que actuar onde hai os problemas. É bo actuar onde hai os problemas. E mira, para un goberno, actuar no subsolo non é rendible. Porque non se mira. Claro, non se mira. Facémoslo en todos lados, todas as obras que facemos. Sí. Claro, actuamos. Iso non se mira. Aquí o problema é que se actúas en superficie, todo o mundo vai mirar o banco, a farola, e iso. Ora, cando actúas debaixo da terra, ninguén o mira. Ora, para un concello como Soutomaior, que ten como un dos principais sectores económicos a ría, que desemboca na rede de Natura, que ten o Verdugo, para nós iso é esencial. E ímolo facer por moito que o Partido Popular estea a conta.
ímolo facer. Mentras eu sexa alcalde deste concello, o saneamento da ría vai ser unha máxima. Claro, é que un mantemento por arriba e deixar ali as verteduras. Queredes facer iso? Bueno, pois eu creo que iso non. Entón, se vos actuarades con responsabilidade, non tiveramos a rede de plugueis e fecais furada como un queixo de gruller, pois igual non era necesario gastar iso. Pero cando temos que actuar con responsabilidade, atopado, por certo, foi algo que nos puntuou no proxecto. Porque isto afecta a Soutomaior, pero tamén afecta a outros concellos, non ter verquidos directos a río. E despois, claro, as filtracións que se resolven. Entón, claro, que se debería gastar menos cando boa parte do gasto vai en desfacer o desaguisado que vos creastes. Bueno, pois non parece... Claro, pois aquí é que chegoulles, claro, é que isto supone que o PP calificou como despilfarro. É despilfarrar cuidar a ría, da que viven máis de 200 familias neste concello. É un despilfarro. Por qué? Por actuar no saneamento. Pero claro, que chegaron, decía, que nos chegaron cousas como... Amigo, que se iban a cambiar as direccións do tráfico, que se iban a prohibir as terrazas, que non sei, barbaridades do máis diverso. Sí? Pero ao final, os proxectos van a acabar, van a ser adiante, o seu contrato estableceránse, e vai a ser, acordadevos disto, unha praza de referencia. Vai ser o núcleo urbano de Arcade que vai a ter un antes e un despois con esa e con outras moitas actuacións. Porque o merece e porque ademais está en toda a documentación que obra no Verde Concello. No Pexón. Na xenda urbana. No plan de mobilidade sostible. E ademais algo que nós non ocultamos, que sempre dixemos que íbamos a facer. Bueno, pois o Partido Popular, que é o que lle molesta? Que consigamos financiamento e que Soutomaior teña que gastar pouquiño diñeiro para iso. Pero que xa onde é xa para botar foguetes é na última parte da intervención de... É que iso había que adicalo, decía, ao arranxo da Escola de Oliveira e a un parque xardín. O parque xardín, e xa compramos terreos e vais facerse estar, por certo, polos mesmos arquitectos. Cendón e Vázquez, imos empezar pronto toda a contorna da praza do Concello e con zona xardinada probablemente detrás. Pero claro, que non se vos derreta a cara de vergoña cando vindes aquí a falar da Escola de Oliveira, que había un PIREG para executar durante o vosso mandato, que fostes incapaces de executar, que vos quedou 2 veces deserto. E ora dices que cando chegamos tivemos que ter un informe técnicos municipais que nos decían que se asumíamos esa obra íbamos ter que gastar 700 e pico mil euros. Perdías a subvención concedida. Sacástela 2 veces. E vos quedou deserta a todas. Pero non vos dá vergonza. Non vos dá vergonza. Non, había que facer iso. Para que? Para un semilleiro de empresa. Xa fixestes 14 semilleiros de empresa. Cada vez que facíades un semilleiro de empresa, non sabes que facer? Semilleiros de empresa. E non facemos semilleiros de empresas. Facemos parques empresariais, que tamén estamos traballando nese proxecto. Estemos. Entonces, claro, 2 veces deserto, cun PIREG, cun fondo europeo, que se perdeu, porque non fostes capaces de sacarlo adiante. Claro, é digno de ver. Entón, eu de verdade, mire, eu afortunadamente, e teño que dicilo, tive en reunión aquí unha vez que catamos a subvención, claro, porque o procedimento é primeiro, tes a subvención, despois, trabaste coa xente, explicas o proxecto. Este goberno e todos os do mundo. Ademais de que socializamos coa xenda urbana, e vos entendo, porque aparte Camilo, un dos redactores do Plan de Mobilidade Sostible, participou tamén na xenda urbana, que son a mesma persoa que traballou co vosso goberno e con noso. Estaba contemplada esa obra, pero que non nos enteramos. Entón, claro, chegamos aquí, unha vez que temos o proxecto, reunímonos, e todo. Os empresarios, en canto se explicou a actuación, encantados. Os propietarios, un dos presidentes que me dixo, aquí que falei con el, e me dixo que as seus pisos se iban a revalorizar. Evidentemente, unha actuación dese tipo, as vivendas van a valer moito máis, o núcleo urbano vai estar mellor.
Os empresarios, pois as que vieron aquí, tamén nos dixeron que desexando que se faga. Ao centro de maiores, que tive unha reunión con eles, decía, joa, claro, que isto nos vai a dar moitísimas posibilidades para falar cos maiores. É que Deputación, agentes sociais, quen está en contra unha vez máis? O PP. Bueno, eu creo, e insisto xa para rematar con isto, pois se queres engadir algo máis, hai cuestións que se pode estar a favor, en contra, cuestión de matiz que se pode facer, o que non se pode é cuestionar actuacións que son obrigadas. Oxalá puideramos, cando estamos gobernando, que máis quixeramos nós, que poder facer actuacións solo en superficie e non ter que facer o que vos tiñades que ter feito e non fixedes. Oxalá puideramos facelo, pero non o facemos. E para nós o fácil sería deixar, permitideme a expresión, toda a merda debaixo da alfombra. Sería fácil cambiar só a alfombra. Pero iso non limpia a casa, O serio, o responsable, o que fai calquera goberno que lle queira este concello é facer as cousas como hai que facelas, con seriedade e con rigor. E por iso temos estas puntuacións. E por iso captamos tanto financiamento. E por iso, e acordémonos deste día, o núcleo urbano de Arcade vai ter unha transformación como tivo Ponte Caldelas, como tivo Candela, como tivo tantos outros concellos que melloraron a vida da súa veciñanza. E vai ser, unha vez máis, a oposición do Partido Popular. No, vou añadir antes. Se non hai nada máis, levantamos a acción. Moitas gracias. Bueno, mirade, permitidme só un segundiño para a Festa da Ostra, non sei pouco formulario que queirades para estades convidados evidentemente para estar no pregón e para o formato que queirades, portavoces, máis persoas, tamén para a mesa institucional que teremos despois a todos os anos, Espera un momento, non te marches.